compañera Teresa Navaza por hoxe no programa Ronsel traernos isto tan importante como é a Fundación Celso Avilo Ferreiro, un home que desenmascarou ademais a moitos galegos que na emigración vivían única, case única exclusivamente para o folclore, pero que non sentían o que ser galegos. Nuestro homenaje también, o nuestro homenaje. Ahora, yo pienso que no andar da Zasete, da Torre de Ourense, continúa allí Alberto Fernández para despedir hoxe xa esa serie de programas especiais que desde a ciudad das Burgas tivemos toda a semana aquí. Alberto, cando queiras. Sí, saludos nuevamente a todos los espectadores dende efectivamente a planta de Zasete do edificio máis alto da cidade, do edificio Torre de Ourense. De Celso Emilio Ferreiro pasamos agora a Florentino López Cuevillas, porque hoxe é unha data moi especial sobre todo para quen nos acompaña, que don Xaquín Lourenzo Fernández, académico da Galega, moitas cousas máis que se poderían decir de don Xaquín, pero sobre todo penso que neste momento, en calidade de amigo e compañeiro de traballos de Florentino López Cuevillas. Gracias por estar con nós, don Xaquín. Gracias a vostedes por darme a ocasión de falar de un home a quen quixen tanto e a quen tanto debo. Gracias a vostedes. Que significado ten para vostede esta data? Para min, en realidade, é unha data como outra cualquera. Hai que ter en conta que dende fai 28 anos que morreu Florentino, non deixou de estar nunca a miña beira. Cando fago algún traballo, cando escribo algo, estou pensando sempre que Florentino Cuevillas está a miña beira. E o que penso é, bueno, é Florentino, que pensará agora? Florentino na miña vida foi un factor fundamental. Foi o gran regalo que me fixo o creador de pormo ao lado daquel home. Dende os 16 anos, preto de 50 anos, estiven día a día convivindo cuil, de aprendendo cuil, e de aprendendo, sobre todo, da súa bondade. Oxe, cando vexo este renacer de Galicia, os rapaces novos que teñen interés, que traballan, que sinten a Galicia, eu sinto un placer moi grande, pero ao mesmo tempo sinto unha gran pena, porque penso que lástima. Si estes rapaces houberan vivido en contacto con Florentino Cuevillas, con Vicente Risco, con Ramón Otero, canto máis valdría o que fan. Eso é o que eu lle debo á vida. E xa digo, como consecuencia deso, para min Florentino non é hoxe unha data, é un día máis. Un día máis, porque nunca deixou de estar presente no meu pensamento. Florentino López Cuevillas, prehistoriador, arqueólogo, unha personalidade polifacética. Don Xaquín, cale o aspecto oído no que vostede salientaría o traballo de Florentino López Cuevillas? É difícil sintetizálo. Era un home a quen interesaba todo. Como licenciado en farmacia, tiña unha serie de conocimentos de historia natural. Leía moito, preocupaballe a prehistoria, pero todo isto preocupaballe fundamentalmente, e isto en realidad é o que se pode dar como tónica da actuación de Florentino, preocupaballe Galicia. E dentro de Galicia, eu non me canso de insistir nisto, dentro de Galicia, os galegos, porque cando se falaba e se fala daquela frase do noso himno dos vos e xenerosos, aquela sentencia que tiña Vicente Risco no seu cuarto de traballo, que decía: polo que máis quero, xuro ser dos vos e xenerosos. Cando nos falamos do amor a Galicia, non esquecemos unha cousa, que Galicia é unha casa na que viva xente. E co que máis interesa non é a casa, senón a xente. Interesa a Galicia como terra na que viven os galegos. Logo, fundamental son os galegos. É o crear nos galegos esa personalidade que se perdeu ao longo de tanto tempo de centralismo, de sometimento, de avasallamento, que chegaron a crear un concepto de inferioridade no campesino galego, na víctima de todo ese centralismo. E o ideal
é o convencer a esa xente de que teñen unha personalidade, que non deben de pedir, que teñen dereito a exixir. Esta é o que buscaba Coevilla, o que buscaba toda a xeneración nos, porque todos eles eran un solo espírito e un solo pensamento. Don Xaquín Lorenzo, antes de rematar esta entrevista, ainda que xa falábamos fai uns momentos acerca da súa relación personal con Florentino López Coevillas, temos noticias de que existe un traballo conxunto que está a piques de se publicar. Que nos pode adiantar sobre este tema? Fixemos varios traballos en colaboración. Esta colaboración chegou a tal punto que moitas veces Florentino Coevillas, cos seus ataques de reuma, non podía sair da casa, e entón iba eu a facer os traballos de campo. Escribía e traía as notas, e co iso facíamos o traballo. Lembro que a primeira excavación que fixen na miña vida, cando comecei a carreira, no ano 27, foi nun dolmen do Val dos Salas, un dolmen ao que chamaban ali a Casiña da Moura. Fixen a eu solo a excavación, con indicacións feitas por Coevillas. Coevillas díxome, faga desta maneira, desta outra, escabe así. Fixen a excavación, trouxen os datos a Coevillas, e Coevillas publicou aquel dolmen sin habelo visto, porque non o vira nunca. Logo, pouco despois, fomos tamén ao mesmo sitio, entón fomos os dous a facer unhas excavacións nunhas sepulturas planas. Como consecuencia deso saliu un traballo que a vila de Calvos de Randín, feita en colaboración dos dous. E despois moitas veces ocurría eso de ir eu a sitios a donde el non iba, concretamente no derradeiro traballo, que é ese que se vai presentar hoxe sobre o castro de Cameixa. Coevillas non viu o castro, fun eu solo o que foi ali, o que fixo as excavacións, o que tomou os datos, e co eses datos e a enorme intuición, o enorme saber, o grande talento de Florentino Coevillas, comenzamos a facer os dous ese traballo. Traballo que non se rematou, porque un día que cheguei a Casadil díxome, mire Xocas, hoxe non teño gana de traballar, vámoslo deixar para mañá. De día en día foi devecendo, non lle volveu tocar. Nin eu, nestes 28 anos, fun capaz de rematar o traballo. Tiña as papeletas, tiña o material, pero collí o traballo, e cando puña a miña vista naquelas cuartelas feitas por Coevillas, era unha saudade tan grande que sentía pola súa ausencia, que non fun capaz de continuálo. Agora, con motivo deste centenario, decidínme a que se publique tal como ilo deixou. Pois moitas gracias, don... Sin rematar. Moitas gracias, don Xaquín, por ter este tempo para nós, a pesar da intensa actividade desta xornada conmemorativa do centenario do nacemento de Florentino López Coevillas. Gracias, don Xaquín. Gracias a vos. Insisto, don Victorino Núñez, presidente da Deputación Provincial, que significado ten para vostede, que significado ve vostede que ten, en definitiva, para esta terra, para esta nosa provincia, un pouco a figura de Florentino López Coevillas? Bueno, a figura de Florentino López Coevillas, a de Risco, a de Otero Pedrallo, está en eles realmente o segundo resurdimento de Galicia. Está neles a posibilidad de búsqueda desa identidade na que estamos. Don Xaquín decía, fai uns intres, que para ele era un día calquera, porque il tuvo a sorte de convivir con Coevillas. Para os demais, esta data do nacemento ten que ser unha data especial, e ten que ser unha data na que se pense, máis que en outros días, en que a única forma de sacar Galicia hacia adiante e apoiándonos no que Galicia é realmente, nas tradicións de Galicia, na historia de Galicia, e sobre todo neso tan bonito que dice don Xaquín, que Galicia, o que importa fundamentalmente de Galicia son os galegos, porque un pouco, como decía tamén Risco, está na xeneración nos, o importante é esta terra. Galicia non pode ser unha abstracción, é esta terra, pero é fundamentalmente os homes que viven nesa terra.
Don Victorino Núñez, presidente da Deputación de Ourense, está connosco, como estiveron nas datas inmediatamente anteriores, outros responsables de organismos, entidades, outras persoas, forzas que traballan no mesmo senso, co mesmo norde, poderíamos decir que o desenvolvemento da nosa provincia. Ao longo destas datas intentamos amosar a todos os galegos un pouco cal era a situación da nosa provincia. Como ve vostede brevemente esa realidade e, sobre todo, falemos algo deses proxectos que existen por parte da Deputación Provincial. Sí, a preocupación fundamental, eu iría un pouco máis atrás na contestación á pregunta, a preocupación fundamental deste desenrolo de Ourense é saber exactamente o que é Ourense, o que é a provincia de Ourense. Con frecuencia definimos Ourense como unha provincia fundamentalmente agrícola e ganadera. Hai que dicir xa que se é agrícola e gandeira é porque non pudo hasta de agora ser outra cousa. Unha provincia que ten máis dun 60% da súa población gravitando economicamente sobre o sector primario, é dicir, sobre a agricultura, non pode sair adiante, non pode acadar un nivel e unha calidad de vida. Por outra banda, nestos momentos en que se está artellando o estado das autonomías, é necesario, absolutamente necesario, coordinar o esforzo de todas as administracións. Con frecuencia, óyense neste noso país galego cousas como que hai que coordinar as diputacións, que se necesita que o Parlamento galego aprobe unha lei de coordinación de diputacións. A xente, creo que colle isto, sigue unhos con entusiasmo, outros veo con desconfianza, co que penso que hai pouca xente que se pare a pensar que o que fai falta coordinar non é as diputacións, sino todos os niveis de administración. Teñen que estar coordinadas, evidentemente, as diputacións entre sí, pero a mí non me preocupa que haxa unha descoordinación entre a Diputación de Ourense, facendo, por exemplo, o alcantarillado de Xinzo de Limia, e a Diputación de Pontevedra, facendo a traída de augas da Cañiza, por exemplo. O que me preocupa é que non exista coordinación entre o Estado, é dicir, entre a Administración Central, entre a Administración Autonómica, entre a Administración Provincial e entre a Administración Local. Creo que é necesario artellar esta coordinación, xuntar todos os esforzos e evitar que se desperdicen os recursos, que sempre son escasos, porque cada administración ande polo seu lado. Don Victorino Núñez, presidente da Deputación de Ourense, para dar ese pulo definitivo a esta provincia, referíame un pouco antes na anterior pregunta, un pouco os proxectos concretos en materia de dotación de infraestructura. Hai xa evidentemente unha serie de logros, pero hai outros proxectos xa en marcha por parte da Deputación. En este contexto, case poderíamos falar tamén, ademais do capítulo de obras, un pouco desa iniciativa que o Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico. Sí. Pero vayamos un pouco por partes. En materia de obras, en materia de mellora nunha provincia que busca o seu desenvolvemento económico, cal pode ser agora mesmo a aportación da Deputación? Bueno, a aportación da Deputación, creo que a dotación da infraestructura de servicios na provincia ten que ser fundamental. Para algo existe a Deputación, para algo ten o seu presuposto e os seus recursos a Deputación. Creo que hai que analizar que nestos derradeiros anos o esforzo foi dirixido fundamentalmente a encher un vacío grande que había na infraestructura máis elemental. E máis elemental, para mí son, por exemplo, as redes de comunicación. Falta por completar todavía a rede de comunicación telefónica, pero un sistema viario creo que estamos acadando na provincia un nivel prácticamente aceptable, diría eu, se non bon en términos absolutos. Sí, pero hai que entrar agora, quería dicir, nunha segunda fase que podíamos dicir pasar do nivel de vida ou calidad de vida, fin dotar para unha serie de servicios, instalacións deportivas, instalacións culturais, unha maior calidad na prestación destes servicios. Definitivamente no aspecto da promoción industrial xogará un papel importante o INOR do Instituto Ourensán de Desenvolvemento, do que xa falábamos onte nesta mesma emisión e do que, digámoslo antes de poñer remate a esta entrevista, do que organismo creador precisamente a Deputación Provincial de Ourense. Sí, é creador do INOR, pero fundamentalmente cunha intención que está de acordo co que eu decía fai un momento, poder coordinar no seo de Norde todas aquelas entidades e institucións que teñen algo que ver co desenrolo económico de Ourense. Por eso aí está sentada a Cámara de Comercio, aí está sentada a Confederación Empresarial, están sentados todos os partidos que integran a Diputación Provincial, está sentado Sodiga, estará sentado cualquier institución que teña algo que decir no desenrolo desta provincia. E que a búsqueda, e termino xa, de conseguir coordinar no
no terreo do desenrolo económico todos os esforzos de todas as administracións. Gracias, don Victorino Núñez, presidente da Deputación Provincial de Ourense, e tamén o noso agradecimento pola axuda para que este proxecto de televisión sexa posible e sega a ser posible. E agora seguimos ca música, como queira, que estamos de festa aquí en Ourense nesta última xornada de permanencia con vostedes nas súas pantallas dentro do Telegalicia, pois un pouco de aire de festa, nada menos que aire de samba, con todos vostedes unha parte do espectáculo que ofrece unha agrupación chamada Tropical Dreams. Rosa para se ver, graça de vida, rosa para crescer, rosa para brotar, rosa para viver, rosa para se amar, rosa para colher. Como ben poden apreciar vostedes, aquí na planta 17 do edificio Torre de Ourense estamos auténticamente de festa, poñendo remate a estes 5 días de transmisión, de recoller un pouco, achegarnos un pouco a vida nesta provincia.
un aspecto moi importante da vida desta provincia, evidentemente, o deporte, e imos pulsar, aínda que se sea brevemente, parece que o tempo se nos esgota, e definitivamente o tempo sempre xa con papel moi importante na televisión. Vamos adiante cos nosos convidados, que son Fito Arribas, que é o presidente do Caixa Ourense de Baloncesto. Señora Arribas, parece que definitivamente o baloncesto está xa de moda en Ourense, gracias en boa parte, supoño, ao equipo que vostede preside. Sí, efectivamente, o baloncesto está de moda en Ourense, pero non só por equipo, sino por todo o espectáculo de baloncesto a nivel español. Verdaderamente, aquí en Ourense, el equipo, en los tres últimos años, ha conseguido unas metas que nadie esperaba y nadie pensaba que se podían ser. Se han conseguido, ahí estamos, en primera vez, enchendo o pabellón dos deportes que estamos levando moitas. E o objetivo para esta tempada, a permanencia nesa clasificación a primeira vez, ou ben chegar a xogar o playoff de ascenso á división de honra? Non, en principio, non só nos marcábamos, era o manternos, non? Pero se pudéramos lograr entrar na B1, tiñamos un ganado moito para poder entrar nos playoffs de ascensos. Ahora, de todas maneiras, sería entrar na B1 para así estar tranquilos, ter a permanencia asegurada, e entonces mirar si podíamos meternos nos playoffs de ascenso. Don Indalecio Vidal, presidente do Club Deportivo Ourense, está satisfeito do desenvolvemento desta tempada por parte do primeiro Club de Ourense? Bueno, perdón, sinceramente, estou satisfeito por a entrega dos xogadores do equipo, dos técnicos e de toda a personal que cuida e que se preocupa por o noso fútbol. Realmente, teño que decir públicamente que tamén estou agradecidísimo a xente que por a prensa ha manifestado a disconformidade con certo, chamémoslle, contingente de aficionados que no domingo pasado provocaron problemas. Realmente, o Ourense está funcionando a nivel das súas posibilidades, é un nivel que eu creo moi moi aceptable vostedes, do fútbol nacional. Vostedes, señor presidente do Club Deportivo Ourense, seguirán na mesma liña de promocionar a canteira, os valores que aquí temos? Por suposto, outro día podemos apreciar, incluso no Club Santo Domingo, os equipos inferiores da sociedade. Creo que temos unha canteira moi aceptable, que somos un equipo que está traballando ca canteira a un nivel aceptable. Francisco Rodríguez Sá é o concellal de Deportes no Concello de Ourense. Evidentemente, para que exista esa canteira ten que haber medios e ten que haber servicios, e aí xoga un papel destacado o Concello. Agora mesmo, como, bueno, aí existen demandas por parte de distintos barrios, demandas de descentralización do servicio deportivo. Hai proxectos concretos? Bueno, eu digo, boas tardes, eu digo antes de nada que non só hai proxectos, hai realidades xa. A primeira gran realidade é ese polideportivo de Oira cuberto, que non polideportivo de élite, pero creo que vai ser unha das solucións, parciales solucións, para seguir manteniendo o deporte de sala, fundamentalmente, do cual en este xuntamento carecíamos. Recientemente, hai escasamente uns días, adxudicamos unhas obras para ubicar en Barrocas outra nova pista polideportiva. Continuaremos na zona da Carballeira. Están buscando os terreos para poder seguir nesta liña, que creo que, ademais de necesaria, está demandando a sociedade deportiva. Tamén lle parece necesaria esa liña a que orientou un pouco nos derradeiros anos o Concello a súa política deportiva, no senso de apoiar tamén económicamente os clubes? Bueno, ainda que non son moitos os recursos. Non son moitos. Realmente, desde que nos chegamos a esta corporación, a partir do ano 83, establecemos unha línea de subvencións para clubs alleos ao pabellón. Hasta ahora había moitas queixas dos clubs que dependían do propio pabellón, que recibían todos os cuartos do Ayuntamento, e nos quixemos dar unha imaxe distinta, dar posibilidades a todo o mundo, en fin, nas casas limitacións económicas que temos. Sin embargo, pois, nestes últimos anos, entramos xa con cantidades que non son moi abundantes, pero que axudan a que se desenrole máis o deporte de base. Pero o importante é a iniciativa de colaborar nese desenvolvemento deportivo, que tamén nos parece realmente importante. Imos novamente a música con aire de festa, e agora, se antes estábamos un pouco na samba, agora a ritmo afro. De novo con todos vostedes, Tropical Dreams. Thank you.
ben xa estamos a punto de rematar despois de este ambiente de festa que aquí temos, pero non queríamos chegar ao final desta emisión sin cando menos saudar a dúas xeneracións de dunha mesma familia que están adicadas a este traballo da televisión, que son os nosos compañeiros Miguel Ángel Iglesias pai e Miguel Ángel Iglesias fillo. Miguel Ángel Iglesias, coñecido en todo Ourense por a Razón Social Fotovillar e tamén polo seu traballo 24 anos traballando como cámara de televisión española en Galicia, recollendo a actualidade durante todo ese tempo, desde os 18 anos traballando tamén na prensa durante esos 24 anos. Miguel Anxo, compañeiro, algunha anécdota, algunha cousa curiosa que relatar agora? Infinidade de anécdotas, pero neste momento me cogisteis un pouco de, podía decir, de sorpresa. E entonces anécdotas, pues muchas no puedo, puedo contar muchas, pero la que se me ocurre, que nos pasa, creo a todos los que andamos con las cámaras, es la habilidad de, cuando vas, te den con la cámara, la cantidad de codazos que se dan los que están detrás para ponerse delante. Pero hay que loitar por la noticia, non cabe dúbida. Miguel Anxo Iglesias fillo, que, bueno, tivo o problema de surxir, de sofrir un accidente de circulación este pasado verán, sin embargo, xa vai estar conosco dentro de moi poucas semanas, xa ilusionado, con esa ilusión xa renovada para traballar, Miguel Anxo. Sí, tengo muchas ganas de volver al trabajo, porque despois de estas largas vacaciones, pues, siento la necesidad. Moitísimas gracias, compañeros. Vamos a pechar esta emisión. Este é o remate de 5 días de intenso traballo dende a planta 17 do edificio Torre de Ourense, por aquí pasaron a xente da cultura, da política, da gastronomía, tamén dos viños. O noso agradecemento dende aquí a Deputación de Ourense, a Caixa de Aforros Provincial, o Hotel São Martín e, como non, a todos vostedes. Teñen a seguridade de que a partir de agora, gracias aos medios de que vai dispor Televisión Española en Galicia e aquí en Ourense, ofreceremos desde logo unha maior fluidez informativa e dende logo tamén tentaremos de facer realidade ese lema que o de ofertarlles máis e mellor televisión. Saúdos, moi boas tardes dende Ourense. Gracias a estos programas xa coñecemos un poquinho mellor Ourense. Gracias a ti, Alberto Fernández, e gracias tamén a todo o equipo que fixestes estos días, estos 5 días, este programa de televisión. Sí, realmente é de sorprendernos, nos extraña que o compañeiro Iglesias non supera que contar, porque despois de Tropical Dreams notábase que estaba personal un pouco despistado. Noraboa a todo o equipo, porque realmente coñecimos e amamos un poquinho máis a Ourense despois do que foi esta semana especial do Telegalicia. Que teñan un bo fin de semana, volvemos o próximo lunes a partir das 12:30. Agora siguen as noticias. E como dixo Stevie Wonder naquela canción, si beben este fin de semana, non conduzca. Ata a luz. López Prado, Telexornal. O primeiro dempois da remodelación do goberno. Houbo cambios na Consellería de Presidencia e total reestruturación na de Educación. Logo da reunión do Consello da Xunta, o Grupo Parlamentario de Coalición Popular celebrou unha xuntanza e, contra do que se agardaba, Xosé Luís Barreiro continúa como voceiro. Coa dimisión dos seus cargos, do concellal de Alianza Popular Xerardo Conderroa na Corporación de Santiago, continúa a crise dentro do grupo municipal que apoia a Bieitez Cortizo.
Onte fallouse en Lugo o premio Otero Pedrallo que convocan as 4 deputacións de Galicia. O premio concedeuse a Xosé Filgueira Valverde, director do Museo de Pontevedra. Ola, boas tardes e un saúdo cordial. A remodelación da Xunta de Galicia trouxo consigo que despois do primeiro Consello celebrado